Como queremos unha Galicia libre, non quero unha Galicia gobernada polas imposicións de ninguén. Non ofrecerei aos galegos aquelo que critico dos nosos adversarios políticos. Non ofreceremos divisións, nin imposicións, nin intransixencias, nin sectarismos, nin estabilidade, nin escorarnos hacia a esquerda, nin escorarnos hacia a dereita. Preséntome para dar estabilidade, para representar o entendemento da maioría dos galegos, para gobernar para todos e para só deberme aos galegos, o direi todos os días, pola mañá, pola tarde, pola noite e pola mañanciña. Só nos debemos aos galegos. Somos un partido libre. Temos candidatos libres. Quero ser o presidente libre para cumplir os compromisos con Galicia. Nada máis. Non aspiro a nada máis. Ese é o compromiso que temos. A liberdade de un pobo libre, sin imposicións e sin sectarismos. E por eso non serei refén de ningún partido, nin tan siquera do meu, porque son servidor de todos os galegos e de todas as galegas.